A nosa provincia é a provincia máis extensa de Galicia e tamén unha das provincias máis diversa en canto a paisaxe, en canto a patrimonio, a cultura e a gastronomía. Ata no clima é a provincia máis diversa. Esta diversidade é un gran valor que, dende a Diputación de Lugo, queremos seguir promovendo como fonte de riqueza e como fonte de emprego sostible no rural. Por iso organizamos o programa Saborea a túa provincia. Un programa que consiste en xornadas lúdicas, en xornadas culturais, tamén gastronómicas, que celebramos por todo o noso territorio. Unha viaxe que nos leva do interior á costa e da costa ao interior, cos mellores produtos da provincia como fío conductor. Por lo tanto, o programa Saborea a túa provincia é unha iniciativa para promocionar e para incentivar o consumo de produtos de calidade da nosa terra, como unha fórmula para dinamizar a economía dos concellos e tamén como unha fórmula para axudar na recuperación da actividade da hostelería, do turismo e do pequeno comercio, despois de meses duros desta pandemia. Dende a Diputación de Lugo queremos contribuir a que este verán sexa o da recuperación, sexa o verán da volta á normalidade e sempre, por suposto, dende a prudencia. E queremos contribuir tamén a que tanto os nosos veciños e as nosas veciñas como as persoas que nos visitan coñezan mellor os nosos produtos, coñezan mellor a súa calidade, a súa variedade e todas as posibilidades culinarias que nos ofrecen. Así que saborea a túa provincia. A faba de Lourenzá é unha das xoias da nosa gastronomía. Por ser a única legume galega con indicación xeográfica protexida. E por ter unha calidade excepcional. O nome de Lourenzá está totalmente vencellado á nosa faba. Hai xa constancia do seu cultivo dende o século XVIII. Dende entón é un dos principais produtos en feiras e mercados galegos. É coñecida tamén como faba galaica, as plantacións deste legume esténdese por toda a Mariña de Lugo. O terreo e o clima destas terras fan que se consiga unha leguminosa brillante, de polpa tenra e pel fina. O que lle dá unha agradable textura e un peculiar sabor. O proceso de produción que levamos a cabo é totalmente artesanal. Empregamos técnicas tradicionales en todas as súas fases do cultivo. Sembramos os granos no mes de maio e logo dun minucioso proceso productivo, no mes de setembro recollémola, secámola, desvainámola e seleccionamos gran a gran para escoller as mellores fabas que pasarán ao seu envasado e a posterior comercialización. Poñemos todo o noso empeño e cariño por sacar ao mercado un produto dunha calidade superior. Ten múltiples beneficios para a saúde. É baixa en grasa, rica en vitaminas, ten hidratos de carbono, minerales, fibra. É a única legume galega con indicación xeográfica protexida. Ademais da faba das terras de Lourenzá, saen outros produtos hortícolas de gran calidade. Cultivamos nos nosos invernadoiros e ao aire libre verduras de tempada. Empregamos produtos biolóxicos naturais comprometidos cunha agricultura local sostible. Distribuímos os nosos produtos frescos a través de cooperativas tecendo unha grande rede de produtores locais. En Lourenzá tamén se produce mel 100% natural, de forma artesana, recollida entre as colmenas que temos repartidas na Mariña lucense. Nesta zona húmeda e verde, onde abunda o eucalipto, producimos unha mel clara dun sabor doce, que a diferencia claramente da montaña. Para certificar a calidade e a procedencia do noso mel, etiquetamos baixo a indicación xeográfica Mel de Galicia. Aquí tamén
tamén é posible mercar tenreira galega de calidade. Aquí en Lourenza hai moitos produtores que se dedican á cría de ganado vacún. Nosotros temos carne de tenreira galega e tamén temos carne de tenreira galega suprema. A carne de tenreira galega criámola no cebadeiro, a base de forraxes e de piensos de orixen vegetal. E despois a carne que temos nos prados é suprema porque os tenreiros nacen e están sempre mamando hasta a hora do sacrificio. Casi sempre matamos pa aquí, pa a carnicería, femias, que é unha carne que ten máis contido en grasa, infiltrada e é unha carne máis jugosa. Para Lourenzá é moi importante destacar os produtos locais porque son unha fonte de riqueza e tanto a nivel económico para todo o municipio e contribúen a xerar ingresos para a nosa poboación. Destacar o noso produto por excelencia que é a fava de Lourenzá e destacar a aposta que fai o Concello por este produto. Prova diso, pois temos a celebración da festa da fava do mes de outubro, que é unha festa declarada de interese turístico galego que nos serve para dar visibilidade a ese produto, non de cara ao exterior. Invitar a todos a participar nesta cita gastronómica, a vir a probar os produtos locais e a coñecelos e a vir a disfrutar deles e a degustalos, non, de primeira man.